Bo día, Vilagarcía. Esta mañán despertábamos con unha noticia divertida, non xa polas enquisas, senón pola reacción do Partido Popular ás enquisas. Sacaba un tuit o Partido Popular onde decía: "Te imaginas que perdemos por uno?" Non, home, non. Vades perder un por Rajoy, outro por Feijóo, outro por Baltar e outro por Bárcenas. 33, parece vos ben? Cando hai medo, nótase. Cando hai medo, nótase. Bos días, é un placer vir aquí a Vilagarcía, a unha cidade exemplo da loita organizada, da loita social, de quen fostes capaces no seu momento de recoller cas vosas propias maos o chapapote para que non entrase nas rías, non porque vos gustase recoller o chapapote cas maos, sino porque non había quen o recollese se non erades vos mesmas e vos mesmos. Porque no seu momento destes un exemplo de valentía, de coraxe e de defensa do que era voso, pero do que tamén era de todos. Unha defensa sin parangón no noso país, sin parangón seguramente en moitos outros lados, de xente entregada que deixou os seus propios trebellos de traballo no mar, as súas propias embarcacións, moitas veces sin recibir nada a cambio, nin unha compensación por algo que ni siquiera vos tocaba facer a vos, porque había uns poderes públicos que tiñan a función de velar polos vosos intereses e polos nosos intereses e dereitos, e non facendo, vos colocou a vos na decisión de ter que organizarvos para ou ben ir para adiante e sacar todo de enfrente, ou ben deixar que vos arruinasen a vida, o noso medio e o voso medio de vida. Gracias por ese exemplo. Exemplos como ese son os que me levaron a min a tomar a decisión de deixar a toga e de tomar o camiño da política. Eu era xuíz hasta fai 6 semanas no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pero tamén vin, igual que a vos, que había sentenzas ou había injustizas que era imposible de remediar desde o meu propio posto de traballo facendo a vida con normalidade. Vin que había injustizas que era imposible de remediar mediante unha sentencia. Por iso me parecía insuficiente o que estaba facendo no meu traballo e me decidín a dar un paso adiante para traballar con todas e todos vós, para traballar ca xente que está aquí sentada na candidatura de En Marea, para estar ca xente de Vilagarcía e de todo o país recollendo chapapote mao a mao, baixando se fai falta auga para recoller, para que non nos quiten o que é noso e para que non acaben con aquilo que nos dá de vivir e nos dá de comer. Esa foi a razón pola que me levou a min a abandonar unha vida que era seguramente máis cómoda, pero que non acababa de encher algo que non era propio, senón que era de todos. Por eso exemplos como de Vilagarcía, exemplos como no seu momento foi o Nunca Máis, ou exemplos máis recentes como foi a indignación do 15M, ou como foi a indignación continua e concreta de xentes anónimas que salistes á rúa a berrar que xa estaba ben de todas as que nos estaban facendo, que xa estaba ben de todas as injustizas que estábamos padecendo, que xa estaba ben, que non podíamos aturar máis, que estábamos indignados da que nos estaban facendo porque sabíamos que nos estaban facendo. Algúns desde o noso posto de traballo víamos que non era posible xa tampouco tutelar os dereitos da xente que viña aos xulgados, buscando un amparo que non lle daban nin os poderes económicos, nin as propias administracións, nin os seus propios gobernos, e que incluso non podíamos evitar desafiuzamentos e non podíamos evitar abusos bancarios, porque iso non chegaba a compoñer unha sentencia, senón que era necesario cambiar as leis. E por iso estamos aquí, porque creemos que é posible cambiar as leis cando son inxustas, creemos que é posible cambiar os gobernos cando non gobernan para a súa xente, e cando entra o chapapote o goberno está de brazos cruzados ou cazando que había que facer era botar as maos para defender as cousas que son nosas. E da mesma maneira, neste momento era necesario salir á rúa para recuperar algo que era noso e que nos estaban roubando. Esa foi a razón pola que moitas e moitos de nós seguimos o voso propio exemplo, e de ningún sitio como este para ser exemplo primeiro, como foi o de Vilagarcía. Así que o primeiro que teño que facer é o recoñecemento para todas e para todos vós por ser exemplo de moitos que seguimos despois os vosos pasos. Veño aquí representando un proxecto que é En Marea, que é a resultante dunha confluencia de proxectos que foron cristalizando en Galicia un espacio de encontro. Un espacio de encontro que é espacio como consecuencia desa unión cidadá. Fajardo e Solla, dignos representantes de AGE, foi o primeiro proxecto de coalición que experimentou a unidade popular
sabendo que se había na xente unidade, que se estábamos unidos en relación aos principios esenciais, como lembraban na Marcha da Dignidade, o pan, traballo e teito, como non iba a ser posible tecer lazos de unidade a nivel organizativo entre as distintas partidos políticos para poder ser ferramenta eficaz para poder conseguir eses dereitos. A que como coalición conseguiu demostrar eso por primeira vez no Estado español e seguramente unha das primeiras en toda a Europa occidental, que era posible baixar os muros que había entre organizacións políticas que non eran tan diferentes e que podíamos poñernos de acordo. E en paralelo ao movemento cidadanista, o movemento indignado que foi capaz de organizarse e de comprometerse no máis próximo, seren capaces de organizar mareas cidadás aquí e acolá para demostrar que era posible tamén outra política nos concellos. Outra política onde vos salistes da comodidade de estar nas vosas casas e salistes máis alá do berro de indignación para dar o segundo berro, que era o de compromiso. Non só denunciar, sino tamén construir. Non só non conformarse, sino propoñer alternativas. E esa alternativa se foi tecendo nas vilas e nas cidades e deu lugar a un importante movemento cidadanista en Galicia, máis de 100 mareas municipais. E era necesario acompasar ambos ritmos. O movemento de Ague continuou con En Marea como coalición, tecendo novos lazos de unidade, pero era necesario que os movementos ciudadanistas estuveran tamén ensamblados. Por eso constituímos En Marea como organización política, para que coubese todo o mundo, para que todo o mundo pudese participar, para que con marea ou sin marea, con partido ou sin partido, ou incluso a título individual, como me pasou a mí mesmo, pudésemos facer este camiño en común e construir unha ferramenta política que fose útil para defender os dereitos da maioría cidadá. E aquí estamos, as mulleres e homes de En Marea, compartindo con vos esta ilusión, compartindo con vos un proxecto que se afinca en dos principios fundamentais: a construción dun proxecto nacional para Galicia vertebrado sobre un compromiso radical ca democracia e ca xustiza social. Cando falamos dun proxecto nacional, dicimos que pensamos en clave de país, dicimos que pensamos en clave de totalidade. Non somos unha suma de persoas, non somos unha suma de concellos, somos unha unidade, que temos un pasado común, sí, pero sobre todo que queremos construir un futuro común. Un futuro común na que nos sentimos todas e todos vinculados, porque cando queremos construir algo en común con alguén, nos preocupamos por esa persoa ou por esas persoas. Da igual se é nunha asociación, nunha plataforma, nun partido, nunha casa, preocupámonos por quen convive con nós. Aínda que a veces rifemos e aínda que a veces discutamos. Nunha casa, nunha familia, nunha vila, somos todas veciñas e veciños, somos todas galegas e galegos. Por eso as políticas públicas teñen que estar pensadas en clave de país, porque todo o mundo ten os mesmos dereitos. Debería de telos, desde logo. Da igual se vivimos na costa ou no interior, da igual se nunha grande cidade ou nunha aldea pequena. E da igual, ademais, se somos novos ou vellos, se temos máis posibilidades ou menos, e sobre todo, da igual se votamos ou non votamos o Partido Popular, porque a xente ten dereitos ainda que non vote o Partido Popular, ainda que parece que o Partido Popular esquenzou isto nos últimos anos, discriminando os concellos que non gobernaban, primando única e exclusivamente con propaganda e a veces con chuvia de millóns aqueles nos que sí gobernaba. Nos entendemos que o país é a totalidade, por eso, a partir do día 25, ainda nos concellos onde non gobernemos, que serán poucos, ali tamén En Marea establecerá políticas de país, porque queremos no país na súa totalidade. Queremos na solidaridade total entre uns e outros, porque non queremos que se poda manexar Galicia como unha empresa, como fixo Feijóo durante estes anos, un mal executivo dunha mala empresa que arroxando malos resultados se dedicaba a despedir traballadores. Despedir traballadores literalmente, mandando a nosa mocidade, a xeración máis pequena da súa historia, a traballar fora, a buscar a vida fora, porque aquí non eran quen de procurarlle vivir en condicións de dignidade, e botalos fora tamén como forma de falar para manifestar a precarización nas condicións de vida que levou a moita xente a retraerse, a encerrarse na casa, a rexeitar as súas propias relacións sociais, familiares, por un empobrecemento que estábamos sufrindo durante estes meses e durante estes anos. Nós non creemos que Galicia se poda manexar como unha empresa. Se creemos que somos todos integrantes dun proxecto, temos que manexarnos todos como se fósemos unha familia. E nas familias, cando non hai, non se vota alguén da casa. Nas familias, cando non hai, repártese mellor para que todo o mundo teña o mesmo e todo o mundo non pase frío e todo o mundo coma.
Eso é para o noso país, eso é para nos Galicia e iso é para a nosa política pública a partir do día 25. E estamos comprometidos ca democracia e estamos comprometidos ca xustiza social. A democracia para nós é votar cada 4 anos, pero é moito máis. É participar no día a día do que fai o goberno e do que fai o Parlamento. Por eso propoñemos unha serie de reformas para que todas e todos podamos ser máis protagonistas a hora de elaborar as leis e a hora de avaliar as políticas públicas. Por eso non entendemos e non entendimos, cando estivemos falando co sector, que se pudiesen sacar da manga unha esga, unha estrategia galega da acuicultura na que justificar unha lei que non foi nunha estrategia nin pactada co sector, nin consensuada co sector, nin escoitada polo sector. Nós non entendemos o país así. A democracia é participación. Como se vai facer unha lei de acuicultura de costas ao sector? Como se vai facer unha lei de acuicultura pensando únicamente nas multinacionais e deixando de pensar nas traballadoras e nos traballadores, na xente que vive do mar? Hasta agora o sector viviu bastante ben, por certo, a marxen de que eles meteran as gadoupas. E se o fixeron foi simplemente para buscar os intereses de outros e non os nosos. Por eso nos dixémolo alto e claro, rexeitamos completamente esa lei de acuicultura. Esa lei que non parou o Partido Popular, que aparastes vós na rúa unha vez máis. Igual que fixestes fai 15 anos co chapapote, parastes nesta ocasión o chapapote popular que supuña a lei de acuicultura. É mérito voso, non é mérito deles. Vós nos destes a todos unha lección unha vez máis de dignidade, de defensa dos intereses productivos e dos intereses do voso sector e da defensa dun medio que é bon para todos. Así que en nome da Marea e en nome do conxunto de Galicia, gracias. Gracias por dar exemplo unha vez máis. Democracia é participar e democracia é ter capacidade para decidir as cousas e pensar e opinar libremente. Por iso tamén propuxemos a semana pasada unha serie de reformas en materia de medios públicos para que a pluralidade que existe na sociedade exista tamén reflectida nos medios de comunicación. E democracia tamén é democracia económica. E democracia económica significa poder controlar ou poder incidir sobre decisións económicas que afectan ao noso país para que o Parlamento non quede atado de maos. Por iso rexeitamos e denunciamos a malventa que se fixo das caixas de aforros galegas, podendo ser inda hoxe o aforro galego un motor de investimento no noso país e agora é un motor de fuga de capital cara unha multinacional venezolana, única e exclusivamente polo desleixo de Feijóo, que primeiro deixou facer unha mala xestión, logo rescatado con diñeiros públicos e logo mal vendida aos amiguetes, esquecéndose de que había que gobernar para o país e non para uns poucos. Por eso nós levamos o noso programa unha reforma do Instituto Galego de Promoción Económica para poder cumplir a función que agora xa non poden facer as caixas de capitalizar investimentos productivos, para poder investir no noso país, para poder capitalizar investimentos que hoxendía non poden ser levados adiante porque faltan cartos. Pero para nós, para a Marea, ademais da democracia, o noso compromiso coa xustiza social. E a xustiza social para nós é a redistribución da renta e da riqueza. Sí, a redistribución da renta e da riqueza, a igualdade de oportunidades. Temos un vídeo moi bonito, moi simple, pero moi bonito de campaña, onde amosamos 3 vasos de auga, un vaso cheo de auga, outro mediado de auga e outro case sin auga. Se todo o mundo ten as mesmas necesidades para saciar a súa sede, como é que uns teñen o vaso cheo, outros mediado e outros case non teñen auga? Como pode ser eso? Como pode ser iso? As desigualdades sociais non son desigualdades naturais. As desigualdades sociais, o que pasa na vida, o que pasa no mundo no que vivimos, non son casuais, son causais, teñen causa. E como teñen causa e función dos poderes públicos intervir nesas causas para remedialas, botarlle máis auga nun vaso a que menos ten non é privilexiado, é darlle oportunidade de que beba igual cos demais. Eso é como nos entendemos a xustiza social e iso é como nos entendemos a partir do 25 a forma de distribuir os cartos públicos. A quen non ten, darlle un pouco máis para que teña as mesmas oportunidades co resto. Non queremos privilexiar a ninguén como se fixo hasta agora. Queremos que todo o mundo teña as mesmas oportunidades. Queremos que todo o mundo poda chegar a fin de mes con dignidade. Queremos que todo o mundo poda ser libre de desenvolverse socialmente no seu entorno sin ter que marchar e sin ter que estar esperando na súa casa longas horas a ver se encontra un traballo
ou rápidas horas agardando a ver se o desafiuzan. Nós non cremos niso. Cremos que para nós a xustiza social é darlle a todo o mundo as mesmas oportunidades para que poda satisfacer as súas necesidades de forma esencial, dunha forma absolutamente equilibrada. Ese é o proxecto de Marea, esa é a aposta de Marea. Eses son os principios da Marea que hoxe vimos a presentar aquí. E en fronte que temos? En fronte temos un partido popular, sí, un partido popular, que por renegar, renega hasta de si mesmo. Pero é fácil que reneguen de si mesmos, eu tamén o faría. Se vos fixades na campaña que hai por aí colgada, non aparece nin a palabra Partido Popular, nin a gaivota, nin o símbolo por ningures. Onte hubo un mitin na Praza de Toros de Pontevedra onde non apareceu o logo do Partido Popular para nada, nin as siglas do Partido Popular para nada. Onde vai o PP? Onde vai? Onde vai? É un error político, efectivamente. O PP foi un error político para este país. Non estaba previsto, é a voz da rúa, Álvaro Cunqueiro é outro error político, non Álvaro, non Álvaro, pero sí o que fixeron co Álvaro Cunqueiro. Eles renegan do Partido Popular, é normal que reneguen da marca, porque saben que a marca ven asociada á corrupción, ven asociada á privatización, ven asociada ao despilfarro, ven asociada ao sufrimento. É normal que reneguen da marca. Como non van renegar da marca? Pero Feijóo é o Partido Popular. Cada vez que Feijóo vai reunirse a Madrid con Mariano Rajoy, vai unha sede financiada con diñeiro negro, que lle valeu ao Partido Popular a imputación na Audiencia Nacional. É o primeiro partido imputado na Audiencia Nacional directamente por financiamento ilegal. Cada vez que Feijóo vai a Madrid, pasa por diante do despacho que ocupaba Bárcenas ata fai 2 días. Bárcenas e os anteriores tesoureiros do Partido Popular, todos eles imputados. Todos os tesoureiros da historia do Partido Popular estiveron imputados por financiamento ilegal. Como non van querer desentenderse das siglas? Por iso hoxe estaban perdidos cas enquises, dirían, estas serán nosas, serán dos outros. E se perdemos por un, non, por un non, por 2, por 3, por 4, porque son moitas. Son moitas e xa está ben. Xa está ben. E agora o único que se lles ocurre é ocultar que son do Partido Popular. Pois nós imos deixar ben claro, as políticas de sufrimento foron as políticas do Partido Popular. Sí, do sufrimento, porque é sufrimento. Ter camas de hospitais baleiras mentras as listas de espera son interminables. Porque é sufrimento de negar medicamentos a xente que ten dereito a eles para restaurar a súa saúde. Porque é despilfarro e é unha mala xestión gastar máis cartos que nunca nuns servicios públicos que agora son privatizados e hai que meter moitos cartos e eses cartos son interminables porque antes o que xestionaba directamente a administración agora xestiona unha empresa e como xestiona unha empresa, a empresa ten que quedar cun beneficio. Logo o diñeiro que antes tiñamos para xestionar directamente agora unha parte dele se queda a empresa e outra parte é para pagar o servicio e a parte que se queda a empresa a quen se lle quita? A 2 sitios. Quítaselle a calidad do servicio, e para iso ver os comedores, os servicios de comedores privatizados nas nosas escolas, e quítaselle precarizando a calidade laboral de quen presta os servicios, traballadoras e os traballadores do ámbito da sanidade, do ámbito da educación, do ámbito da recollida de lixo, todos os ámbitos que hoxe están privatizados. Todo para que? Para que esas empresas do medio se queden co 35% de beneficios, para que se queden co voso diñeiro, co noso diñeiro, que tiña que valer para prestar servicios públicos esenciais. E iso non pode ser. E a partir do día 25, nós, dende a Marea, faremos que iso non siga sendo así. Paralizaremos os procesos de privatización, reverteremos para o público que foi indebidamente privatizado. E garantizámosvos que ese diñeiro que agora se quedaban as empresas se utilizara única e exclusivamente para prestar os servicios esenciais para o noso país, para que todo o mundo teña as mesmas oportunidades. Pero aparte de criticar e aparte de facer estas propostas, temos máis propostas aínda. Algúnas delas expuxo a Carmen Santos, Eva Solla, Juan Fajardo. Temos moitas máis. Temos un programa con máis de 500 medidas dispostas, preparadas para utilizar desde o primeiro día en beneficio das maiorías sociais. Garantizamos, como xa fixemos a semana pasada na visita a Barbacia e a visita a todas as comarcas do Salnés,
o saneamento integral e inmediato de todas as rías, porque é unha riqueza para o noso país, non solamente de carácter ambiental, sino de carácter productivo e de carácter turístico. De carácter ambiental, un mar vivo, porque é un mar que xera riqueza. Que xera riqueza de carácter productivo nos permite seguir a todas e todos vivindo diso. E porque un mar limpo tamén é un mar que se pode disfrutar a nivel turístico, para que Feijóo poda viaxar no iate acompañado dos seus amigos cando xa non seña presidente da Xunta, que será a partir do día 25. Propuxemos tamén entre as 15 medidas que presentamos hai xa varios días, non as presentamos hoxe, nin onte, nin antonte. Entre as 15 medidas unha comisión de investigación, dúas comisións de investigación no Parlamento de Galicia. Unha delas en relación a que pasou cas caixas de aforros e outra en relación a que pasou co accidente do Albia. Seguimos sin saber cales foron as causas acabadas dese accidente e a propia Unión Europea lle deu un tirón de orellas ao Estado español por non facer ben o seu traballo. E creemos que isto é moi serio por todo o que pasou e por todo o que está pasando. E, polo tanto, pedimos responsabilidade para que todo o mundo deixe facer o seu traballo a quen ten que facelo. Temos outra serie de medidas importantes tamén para esta comarca. Queremos unha información veraz, como dixo Carmen, de etiquetaxe do mexilón galego, para que non nos dean gato por lebre, nin mexilón galego polo que é mexilón foráneo. Temos dereito a saber o que consumimos, porque a xente, a cidadanía de Galicia, igual que a cidadanía do resto do noso entorno, ten dereito a saber que consume, de quen consume e en que condición se produce. E nós producimos o produto de maior calidade do mundo e a xente ten dereito a sabelo. Reclamaremos un estatus específico para as artes menores, que eu nunca entendín por que eran menores, cando eran tan importantes na historia do noso país, e por eso creemos que a frota artesanal galega debe de ter un recoñecemento específico e así o reclamaremos diante das autoridades competentes para exercernos tamén a competencia en nome dos nosos sectores productivos. Sabemos tamén que o sector acuícola, que o sector marisqueiro, que o sector pesqueiro deben de dispoñer o seu alcance da mellor ciencia neste momento. Sabemos que o CEDMAR é un instituto importante que é punteiro a nivel do Estado e a nivel de Europa, pero necesitamos unha maior transferencia de coñecementos para que poda ser mellor aproveitado pola industria. Por iso faremos reformas nese sentido. Investiremos na innovación da industria transformadora dos produtos procedentes do mar, na mellora na identificación de especies e a colaboración completa por medio do CEDMAR na transferencia de coñecemento. Amigas e amigos de Vilagarcía, temos ante nós o reto de reconstruir o país. Temos un país rico, temos un país con enerxía, temos un país con ilusión, temos un país gobernado por xente pouco decente a pesar de ter unha cidadanía moi digna e moi decente. Queremos recuperar a dignidade para as nosas institucións, queremos recuperar a ilusión e, sobre todo, queremos recuperar unha forma de construir o país e de pensar o país para as maiorías sociais. Queremos que ninguén quede atrás, que todo o mundo teña as mesmas oportunidades, que todo o mundo teña a capacidade de vivir con liberdade dentro do seu propio país. E por iso precisamos vos a todas e a todos vos. Queremos facer non un proxecto no que vos votedes, sino un proxecto do que vos sintades cómplices. Por iso queremos que vos sumedes o proxecto da Marea, porque é un proxecto non para nós, é para vos, é para todo o mundo. Un proxecto colaborativo no que todas e todos poñemos as maos, a cabeza e os corazóns nun proceso inacabable que empeza o día 25 na procura para todas e para todos dun país máis xusto. Moitas gracias.